Perdeu 2 puntos, vos. Que estes son os resultados que os que doen. Xa non é o primeiro partido diante de equipos da zona baixa no que o Racing deixa pasar oportunidades de somar puntos, porque lembramos este ano un 0-0 contra o Langreo no que tivo moitas ocasións, un empate a 2 creo que foi contra o Astorga tamén no último minuto de partido, e este eu creo que non se pode chamar empate, é unha derrota, non conseguir sacar os 3 puntos no campo do Marino con ocasións. Sí, é unha pena, non? Porque ademais o Racing, como leva ese débito de puntos aí en estas situacións, doe un pouco máis cando non os sacas, non? E ademais, co difícil que é adiantarse nun campo como este do Marino. O Marino é o pechacancelas, é o último clasificado, pero gañar naquel campo é realmente fastidiado. Campo fantástico. Sí. Bueno, dos que lle gustan a Tito. Sí, bueno. Xa non lo dixo a semana. Eu creo que se non xogas en ese campo non te faz futbolista. Aí está, hai que xogar en ese campo. Sí. En este campo sería ideal para Jukic agora que vai poñer os dos coitelo na boca. Vai poñer os que xogan ao fútbol. Aí estamos a ver esa ocasión de Joselu que se botaba as mans á cabeza antes de que rematara a propia ocasión. E xa estamos a ver, minuto 84 de partido, esa acción individual de Torres que acaba no gol do empate. E repetimos, é que o Racing perdeu, sobre todo Astorga, este partido perdeu aí 4 puntos que o terían moi arriba na clasificación. É unha mágoa que o Racing non acadase esta victoria, sobre todo co que dices ti de que marcaron o primeiro gol. E sobre todo Murcia e Guijuelo que empataron, bueno, estarías máis cerquiña.